máximo asiento. O sea, quiero empezar con un pedazo de aplauso por vos, ¿eh? Mirad, de hoy sí reunimos, no sé quién, algunos de vos vides porque vos llamaron, pero seguramente digades, ¿qué pintamos no sé quién con una serie? Pues es resulta que gracias a X Solidaria, Portas Abertas pode realizar moitas das actividades que se están facendo agora mesmo. A X Solidaria chamase a casilla 106 da Declaración da Renda. Cando nos facemos a Declaración da Renda, marcamos esa casilla que é para fins sociais. Nesa casilla, o 0,7 dos nosos impostos van para entidades sociais. Portas Abertas, gracias a ela, pode facer moitísimas actividades. E gracias a ela financiamos moitos postos de traballo para seguir dando actividades de calidade. Agora mesmo gustaríame que Lucía, declaración da renda, marque o recadro do X Solidario de actividades de interese social. Máis que nunca é necesario contribuir ao funcionamento das entidades que defendemos os dereitos da cidadanía. Somos un servizo esencial que está na primeira liña loitando contra os efectos provocados pola pandemia polo COVID-19 e da crise económica e social actual da inflación e a guerra de Ucraína, e o que seguirá a facer cando esta remate. Como sabedes, cada ano a Administración permite que os e as contribuintes decidan o destino do 0,7% dos impostos que se recadan mediante o IRPF. Cando alguén fai a declaración da renda, ten 4 alternativas. Marcar o recadro de fins sociais, actividades de interese xeral consideradas de interese social, e destinar o 0,7 dos seus impostos para que as entidades de carácter social poidan realizar proxectos coas persoas que máis o precisen.